O goianés, falamos o goianés. Sí. Aí a fala de Goián tian perendiengue. Non é moi doado de falala, pois, tian a súa cousa, non sitúe. Dice, o meu neto, aquí en vez de dicir o meu neto, dicimos o meu neto, ou bueno, como esa, centos. Pés, no, aquí pies. Dicían a traviesa, en vez de dicir unha travesa dunha madeira, a traviesa. O contrabando chamábamoslle pisco. Era de todo, chatarra, cobre. De verdad, viron a ela cambiar 5000 pesetas no Nemesio. Donde viu ela nunca 5000 pesetas? Daquela 5000 pesetas era moito diñeiro, claro. Cando chega a primavera e o campo está florido, se queres ovo de cuco, procura niño de pisco. Logo de aquí tamén a xente iba moito a Castilla a traballar. Oh, aquilo era terrible. E deitabas un alí cando un aparecía, cando un se levantaba a plumiñán, aquilo estaba todo ciscado. Andábamos por aí polos campos labrando as leiras. Tiña 11 anos cando estallou a guerra. E pasei as canutas. Non tiña irmán niñún na guerra, nin tiña pai niñún tampouco na guerra, pero de pouco servía, tiñamos que pasar as canutas. Tanta pasou fome o que tiña diñeiro como o que tiña, como o que non o tiña. Nós non tiñamos, pasábamos fome porque non tiñamos diñeiro. O que tiña diñeiro non tiña onde ir comprar, e era o mismo. Tanto pasaba fome o do diñeiro como o sin diñeiro. Fome, a fome, sí, a fome, sí. Porque se pasou fome, porque se pasou mal. Ben falado. Son de cores, moi doces e por eles devecen os nenos. Caramelos ves como sabe. Xa ven que en Goián teñen un galego ben peculiar, pero falamos do Goián que está á beira do río Miño, no concello de Tomiño, porque hai outros goiáns ou goiás que están no concello de Carballo, Porto do Son, no de Sarria ou no de Lalín. En Goián hai unha erva que lle chaman erganacáns. Vostedes saben que os cans, cando están estreñidos, comen erva pero hai unha erva que bota unha espiguiña parecida á do trigo que os nenos xogan con ela a tiralos uns a outros e queda enganchada na roupa e din que de aí se inventou o velcro. Pois ben, se os cans comen esa erva, aganan, por iso lle chaman erganacáns. E en Goián tamén lle chaman muño ao muiño. E por iso di o refrán: non hai regato sen muño, ni muñeira sen amor. Abur.